Os 132 quilómetros do río Ulla, dende o seu nacemento no corazón de Galicia ata a súa desembocadura na ría da Arousa, configuran unha conca duns 2.803 quilómetros cadrados, con enormes posibilidades de desenvolvemento sostible baseado na abundancia de auga, a vegetación autóctona caducifolia e a súa gran biodiversidade, como creadoras dunha fertilidade extraordinaria. Estas características foron moi apreciadas dende a antigüidade e así o proban diversos estudos científicos como os realizados polo arqueólogo Luís Xulio Carballo, do CSIC, e que explican a grande concentración de poboados castrexos o poder dispoñer de terras aptas para o cultivo nun radio d'1 quilómetro. Esta riqueza natural foi dende sempre motivo de defensa, como así o proban as impresionantes fortalezas, pazos e igrexas que acompañan todo o percorrido do río, dende o Castelo de Pambre, cuxa importancia foi recoñecida en 2015 pola UNESCO, cando o Camiño de Santiago en España pasou a denominarse Camiños de Santiago de Compostela, Camiño francés e Camiños do norte de España, ata as Torres do Oeste, na desembocadura na ría da Arousa, construídas para a defensa fronte ás invasións dos vikingos que ambicionaban estas fértiles terras e por onde, segundo a tradición, chegaron a Compostela os restos do apóstolo Santiago. Onde queira que miremos, atopamos a riqueza dun pasado próspero, como cando visitamos os pendellos da Agolada, conservados pola sensibilidade da poboación cara aos modos de vida tradicionais, e hoxe convertidos en expresión de creatividade popular e reclamo turístico, á vez que exemplo de conservación do noso mellor patrimonio cultural. O río Ulla constitúe un espazo con carácter e entidade histórica propia, cun abundantísimo patrimonio aínda pendente de estudar na súa totalidade, como o evidencian os estudos publicados por David Fernández Abella, investigador e especialista en arqueoloxía subacuática. E iso, a pesar de que España ten asinado o Convenio sobre Protección do Patrimonio Cultural Subacuático da UNESCO, en vigor dende o ano 2009, e que incide no seu libro verde na especial transcendencia que ten o mencionado patrimonio para a nosa historia. Dada a súa extraordinaria importancia, a conca do Ulla conta con máis figuras de protección, como a de Reserva Natural Fluvial del río Ulla-Deza Zona Candán, como exemplo singular e representativo dos ríos Cántabro-Atlántico Silíceos. A contorna privilexiada da súa cabeceira constitúe o hábitat de especies botánicas únicas no mundo, que temos a obriga de protexer. Na actualidade, o Ulla non só abastece de auga os fogares das máis de 140.000 persoas que viven na súa contorna, senón que ofrece recantos paradisíacos nos que gozar da natureza, como as áreas recreativas de A Peneda e a de Pontevea, ou para actividades lúdico-deportivas, a pesca do salmón e a captura da lamprea. O tramo alto do Ulla é óptimo para o desenvolvemento dunha gandería e agricultura rexenerativas, como proba a existencia de produtores de leite e derivados lácteos de superior calidade, e presentando unha taxa de ocupación rural moi superior á media do resto de Galicia. Río abaixo, as condicións tórnanse óptimas para outros cultivos, como as hortalizas, a fruticultura e a viticultura. Se existise un plan de desenvolvemento rural baseado na proximidade e a sostibilidade, toda a conca do Ulla podería constituir unha auténtica despensa para as galegas e galegos, distribuindo a riqueza entre toda a poboación coa vantaxe engadida de contribuir a loitar eficazmente contra o cambio climático. Na desembocadura do Ulla, ao pé das Torres do Oeste, sempre houbo marisco da máxima calidade, permitindo vivir coa súa explotación a gran parte das familias da comarca. O desleixo por parte das institucións está poñendo en perigo esta riqueza que fixo de Galicia un referente de calidade. Temos que elixir entre un desenvolvemento sostible que utilice os nosos recursos en favor da sociedade
ou un modelo depredador que favoreza, unha vez máis, os intereses dunha única empresa, incrementando a eucaliptización de Galicia e hipotecando o noso futuro. A seguir, imos coñecer a realidade que representa o proxecto Gama e ímola analizar en colaboración con profesionais de contrastado prestixio. Altri é un grupo empresarial que conta con 3 factorías de celulosa en Portugal. Situadas nalgunhas das zonas máis desfavorecidas do país veciño, ocupan unhas 70.000 hectáreas de eucalipto, a súa principal materia prima. A raíz dos devastadores lumes forestais de 2017, que resultaron en 66 persoas falecidas e máis de 200 feridas, o goberno portugués dictou unha moratoria á plantación desta especie pirófila. Altri conta tamén con varias sancións económicas debido á elevada contaminación do río Texo polos verquidos dunha das fábricas do grupo, a pesar da reiterada negación de responsabilidades por parte da empresa. Con este preocupante historial, o grupo Altri pretende instalarse agora en pleno corazón de Galicia, en terras do río Ulla, para o que conta co apoio entusiasta da Xunta de Galicia e o apadriñamento dun paisano de Palas de Rei, o exministro de Fomento e exparlamentario europeo José Blanco, fundador do lobby Acento Public Affairs. Con este impulso, a Xunta declarou o proxecto Gama como proxecto de interese empresarial en decembro de 2022, a fin de axilizar os trámites para a súa instalación e obter os fondos europeos Next Generation que necesitan. A fábrica consumiría 1,2 millóns de toneladas anuais de eucalipto, das que o 20% se destinarían á fabricación de liocel e o 80% restante á pasta de papel. A celulosa de Altri sería a meirande de Europa, cunha superficie de 360 hectáreas, 10 veces maior que a planta de Ence en Pontevedra, e un consumo de auga de 46 millóns de litros diarios. Porén, e tal como manifestou, por ignorancia ou mala fe, a conselleira de Medio Ambiente, dona Ángeles Vázquez, o 75% desta auga devolveríase ao río en mellores condicións que as da súa captación. Unha cheminea de 75 metros de altura lanzaría ao aire xofre reducido, óxidos de xofre, óxidos de nitróxeno, monóxido de carbono e materiais en partículas. Mais, segundo manifestan os promotores do proxecto, non habería risco de contaminación porque a altura da cheminea garantiría a dispersión destes contaminantes. En Galicia, e baixo o nome de Proxecto Gama, a proposta está impulsada por Green Fiber, a súa vez participada por 2 empresas, Greenalia, co 25%, e Altri, co 75% das accións. Greenalia, cuxo propietario é Manuel García Pardo, ten a súa sede en A Coruña e conta no seu Consello de Administración con Beatriz Mato, exconselleira de Medio Ambiente da Xunta presidida por Núñez Feijóo. Compre indicar que, dende que en 1992 o goberno da Xunta, presidido naquela altura por Manuel Fraga, aprobou por unanimidade o Plan Forestal polo que se limitaba a plantación de eucalipto a 245.000 hectáreas ata 2032, a realidade é que a superficie plantada supera xa na actualidade as 400.000 hectáreas, incluídos terreos agrícolas. Esta eucaliptización masiva de Galicia en detrimento dos bosques autóctonos, xunto coa actividade mineira, a construción de encoros, a utilización da agroquímica ou a excesiva proliferación de parques eólicos, entre outras prácticas, están acelerando o que os xeólogos denominan a entrada no antropoceno, que alude ao impacto da actividade humana sobre os ecosistemas terrestres a nivel global, destruindo a biodiversidade e converténdose na principal causa do cambio climático e da subida da temperatura media do planeta. Neste proxecto de industrialización, destrutivo no seu conxunto, hai partes que, por separado, poderían resultar equívocas. Ímolas puntualizar. Nun principio, Altri presentouse como o proxecto dunha fábrica de liocel, que se vendeu como unha fibra natural e ecolóxica, totalmente verde. É certo que se trata dunha fibra de orixe vexetal, pero que necesita ser procesada con sustancias sintéticas avanzadas, o que significa que non é nin totalmente natural nin totalmente sintética, senón que está no medio.
Técnicamente, trátase dunha fibra semisintética. Este proceso de fabricación, comparado co que se aplica a outros tecidos convencionais, como ao algodón, resulta bastante máis caro, o que repercutirá de maneira apreciable no prezo final da roupa. Para abaratar o proceso, as marcas galegas están fabricando nos países asiáticos, Marrocos ou Turquía polos seus baixos prezos. Entón, aí hai un reto e eu creo que teria que empezar por, digamos, non ser tan consumistas de dun día para outro ir comprando novas prendas, pero que parte da industria de confección pretende resolverlo dicindo imos elaborar prendas a partir de materias primas biodegradables, etc. Ese tema está aí. Ahora, que demanda vai haber en cuanto para o liocel, que sería o produto que se elaboraría a partir da celulosa? De momento é pequena. O que eu vexo esa de entrada problemático é que Galicia se meta como abastecedora non de liocel, sino na materia prima para elaborar liocel, que a súa vez teria que ser transformado en fibras textiles no do territorio e finalmente solamente elaborada as prendas no sudeste asiático, co cual en termos de sustentabilidade da cadea textil confección non vexo moito o avance que se produciría. A fabricación do liocel ten como materia prima a madeira, maioritariamente de eucalipto, aínda que é común encontrar esta fibra procedente do carballo, bambú ou bidueiro. No caso de Galicia, as desvantaxes medioambientais dun cultivo arbóreo como o eucalipto son sobradamente coñecidas. O seu consumo excesivo de auga, que potencia a desertización, os lumes cada vez máis virulentos e, en suma, o deterioro da biodiversidade. Para afondar nos problemas da eucaliptización, imos falar con Antón Masa, biólogo e presidente da APDR, coa que leva toda unha vida dedicado a loitar contra Ence, responsable do deterioro da ría de Pontevedra e de gran parte da Galicia máis produtiva, como consecuencia da excesiva plantación desta especie. Eu recomendaríalle a xente que sopón a Altri en Palas de Rei que miren o que pasou en Pontevedra. O máis fácil é impedir que se instale unha celulosa en Galicia e o difícil é, unha vez instalada, sacala. Eu creo que debo de comentar que no ano 2004 Ence e Enosa foron condenadas por delito ecolóxico e foron condenadas tamén por danos na saúde e por danos ás propiedades das persoas. Eso é a primeira vez que unha fábrica de celulosa é condenada en Europa. Por que non se cumplen as leis medioambientais? Bueno, pois hai unha razón bastante evidente. No Consello de Administración de Ence pois están sentados algúns políticos, como por exemplo Isabel Tocino, exministra de Medio Ambiente, ou, por exemplo, Carlos del Álamo, exconselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. Eso probablemente explica algunhas cousas. Ao longo de toda a existencia de Ence se foron modificando leis para que Ence, digamos, se asustara a lei. Por exemplo, o Reglamento de Actividades Molestas, Insalubres, Nocivas e Peligrosas non se chegou a aplicar nunca. Cando desde a Asociación pola Defensa da Ría e outros colectivos insistimos en que había que aplicala, pasado o tempo o que se fixo foi eliminar ese reglamento. Cando se denunciou que a contaminación por mercurio na ría de Pontevedra superaba a legalidade, o que se fixo foi modificar a lei para que en vez de ser 0,5 partes por millón, fora unha parte por millón. No 2013, Mariano Rajoy decidiu modificar a lei de costas. Entón, permitir que as concesións en dominio público marítimo terrestre foran prorrogadas. Pasado o 2018, que era cando tiña que vencer esta concesión de Ence, foi prorrogada, con unha prórroga que foi absolutamente ilegal. Tanto nós como Greenpeace, como o Concello de Pontevedra, conseguimos que a Audiencia Nacional dictara que efectivamente tiñamos razón e esa prórroga era absolutamente ilegal, pero neste país hai un Tribunal Supremo que funciona como todos e todas sabemos, que decidiu
que a decisión de outros magistrados, tan magistrados como eles, que son os da Audiencia Nacional, non tiñan razón. Un artigo que non é de aplicación a ENCE decide que ENCE pode continuar na ría hasta o ano 2073. Cando nos anos 70 e 80 se intentaron instalar, en Galicia, máis celulosas, a única maneira de frenarlas foi facerlle ver a todos e cada un dos concellos nos que se querían poñer celulosas o que era a fábrica de celulosa de Pontevedra. Non se chegou a instalar ninguna. Pois eu creo que houve un cambio de criterio bastante notable, porque ao principio non coñecíamos o proxecto, non sabíamos que bondades e que maldades nos traía, pero agora coñecemos xa un pouco todo, non? E a xente que coñece o proxecto e vendo que é unha celulosa ao uso, pois desde logo aquí a maior parte dos veciños desde logo xa tomou posición en contra dela. Un exemplo máis de desinformación. En Fitur, entre adornos de carballos e produto galego de calidade, o presidente da Xunta e a súa conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático alardean das bondades de Galicia, mentres no país están a facer xusto o contrario. Pois eu teño a sensación de que, polo menos no panorama mediático, os medios están sendo un actor claro, é dicir, non están sendo un notario do que está a acontecer, non están sendo un árbitro, un narrador neutral, non? Estás a impoñer como forma de resistencia frente a esta tentativa de dominización, de eucaliptización, non só da nosa paisaxe como de eucaliptización da nosa mente, porque o que está aquí tamén en xogo na loita polo relato é eucaliptizar a nosa mente, a nosa forma de pensar. Non queren nin que pensemos, non só que pensemos críticamente, porque pensar críticamente é unha amenaza para este conflito de interese e de formas de ver, sino que xa non queren que pensemos determinadas formas. Hai determinadas estrategias de alienación da propia sociedade que están protagonizadas por medios de comunicación moi claros, que todos os días temos que loitar con eles ou que temos que aturalos, nomeadamente Radio Galega, Televisión Galega, contra os cales eu levo varios meses intentando cuestionar e dialogar para que cumplan un mínimo de rigor no código ético a que son debidos como xornalistas e como compañía de radio e televisión pública pagada por todos nós. Polo que teñen declarado públicamente na plataforma Audio Aviva, nunca tiveron unha fiestra da bonda ampla como para explicar cales son as súas posicións e por que están dicindo o que din. De feito, fai o contrario. Por exemplo, despois da gran manifestación, da gran movilización de milleiros de persoas en Palas de Reis, o día seguinte, o informativo matinal da Radio Galega dalle espazo aos representantes da empresa. Unha entrevista que estaba, como do imaginar, pactada dende días antes. Ainda é máis sorprendente cando un revisa a cobertura informativa que se fixo desa manifestación. É dicir, na radio solamente se mencionou moi pasada, e na televisión si foi o asunto de apertura, que isto é algo que logo sirve para dicir, por exemplo, nunha comisión parlamentaria, nós estábamos ali e informamos, é verdade, foi o asunto de apertura cunhas colas, para que non coñeza o xénero, colas son esas imaxes sobre as que fala o presentador do telexornal, nada máis que foi o que houve. Despois sí que se dedicaron moitísimos minutos. Por qué? Porque ese día, en campaña electoral, representantes de prácticamente todas as forzas da oposición estaban ali. Entón, aínda que non se falou da manifestación como tal, en ningún dos convocantes da manifestación tiveron oco, nin no telexornal, nin no informativo da radio, sí podemos ver os portavoces dos diversos partidos da oposición participando nesa manifestación. Por lo tanto, o director xeral, cando falou no Parlamento, dixo dedicáronse a esta manifestación tantos minutos. Este xeito de contalo, eu creo que ainda é máis perverso, porque funciona a estrategia que se está dando dende a Xunta de dicir todos aqueles que se opoñen a Alti en realidade son satélites, nomeadamente do BNG, pero de calquera das forzas da oposición. De feito, finais de xuño, manifestación para rodear a Xunta de Galicia, tamén por parte dos opositores a Altri. Unha vez finaliza esta información, automáticamente dase outra información falando da bolsa de emprego que Altri abriu. Unha información que nada máis que tiña a ter. E esa mesma información chegou a todos os demais 15 días despois. É dicir, 15 días despois da gran manifestación, todos recibimos un correo electrónico do Departamento de Comunicación de Altri dicíndonos xusto eso. Entón,
É necesario sempre contrapoñer unha información con outra? Seguramente sí. É necesario que en determinadas informacións, estos sean medios privados ou concertados, como alguén chamamos aquí, despois dunha movilización de milleiros e milleiros de persoas, ter que ler en segundas versións da noticia outras fontes din que en realidade só había 4.000, ¿no? Despois de chamadas e presións que reciben estes medios. Altri é unha empresa multinacional moi poderosa e moi potente, pero non creo que estea en situación de poder presionar a prensa galega. As presións da prensa galega teñen que vir dun ámbito político ou un ámbito económico estrictamente ligado ao que acontece aquí, que son os que teñen poder para decirlle a alguén esa noticia descolgada ten que desaparecer da web, que é algo que pasou tamén con unha información. Por exemplo, as críticas das asociacións en defensa do Camiño de Santiago estiveron colgadas na web de algún medio minutos antes de desaparecer. Ese tipo de maniobras que vamos vendo durante moitísimo tempo, está claro que non ten poder unha empresa portuguesa, por moi multinacional que sexa, para poner. Cuestión de este tipo, hay 3 niveles. Los efectos no son discutibles. La utilización brutal que va a ser, la contaminación de la ría de Aros y toda la pesca, la destrucción de Luya, la afectación a los Red Natura 2000, el consumo de agua, etcétera, etcétera, los efectos. Las causas, está clara, Altri. Los causantes, ahí lo que los periodistas tenían que indagar, pero obviamente hay 2. Altri, la empresa esta promotora, y la Xunta de Galicia. Claro que hay una instancia superior, que es el gobierno central, que ojalá se anime a parar este disparate. Y luego está la Unión Europea, pero, claro, no es preventivo. Ya está, cuando mal está hecho. Queren impoñer pola forza unha industria que rompe co noso modelo socioeconómico, que decidimos entre todos, que é unha cousa a longo plazo, xa o decidiron antes que a nós os nosos antecesores. E queremos deixar ese modelo aos nosos predecesores, porque se vive ben, porque se redistribuye a riqueza. La Xunta de Galicia tiene que irse. Y todo esto, al final, y lo deberían saber los que hacen posible materialmente el proyecto, firman los informes, por si un hombre queda. Hacen las evaluaciones. Puede ser tener un enorme recorrido penal. Puede tenerlo y probablemente lo tenga. Y estos funcionarios y políticos que hacen posible la realización material, probablemente tengan que dar cuenta. Y digo esto para que no aleguen que no sabían lo que venía, aparte que las leyes no puede alegarse que no se conocen. Do punto de vista, creo, da economía de calquer país, isto non trata de ser economista. Os xogos é mellor non poñelos todos nunha cesta. E se un depende de un número moi pequeno de grandes empresas, calquer decisión empresarial pode, poñer patas arriba a túa economía. E entón, pode ter unha estrutura económica diversificada, con un número de empresas pequenas, medianas, un tecido diversificado, a medio e longo prazo é moito máis, seguro do punto de vista de calquer país que ter todos os ovos nunha cesta. Mais aínda, se é tan importante se esas empresas teñen o seu centro de intereses na túa economía ou non. Do punto de vista, non quer dizer que todo capital de fora se xa malo, é dicir, poden vir proxectos de investidores de fora que sean interesantes para o país, pero en principio o seu centro de interés non está aquí. Entón, poñer, volvendo ao caso de Altri, o proxecto Gama, poñer xa non só parte dos recursos públicos, cantidades importantes, senón a ordenación do territorio de boa parte do interior de Galicia nas mãos dunha empresa que ten intereses moi concretos, non me parece unha estrategia adecuada, non sería a estrategia logo que eu elexiría para as comarcas do interior onde se pretende implantar o proxecto. Dende hai moitos anos, a Galicia roubóuselle o debate sobre o eucalipto, chegando a defendelo como se fose unha árbore autóctona, e todo para favorecer os intereses dunha única empresa. Se realmente estamos a favor dun desenvolvemento sostible e queremos loitar contra o cambio climático,
urxe prohibir a plantación desta especie en calquera das súas variedades e facer, dunha vez por todas, unha ordenación racional do territorio que poña en valor os nosos recursos en favor do conxunto da cidadanía. Necesitamos transparencia absoluta na información, comezando polos medios de comunicación públicos, que deben estar ao servizo da sociedade, informando obxectivamente tamén sobre o eucalipto, non dándolle publicidade, e todo na procura das mellores alternativas para o noso país. Pero por que se plantan tantos eucaliptos? Que é algo orquestado. É algo que se fai a adrede. Van polas casas, dinche, non te preocupes, nos plantamos, nos cortamos, nos solucionamos. Entonces é como ti simplemente polo feito de ser propietario tes todo arranxado. Cos medios de comunicación bombardeando e guiándote hacia ese camiño. A administración apoiando esa maneira de facer as cousas. Claro, a xente ao final está contaminada de todo ese ruído, entón vai un pouco seguindo o camiño que se lle marca. Pero nós temos claro que se pode vivir ben do rural, estáse vivindo ben do rural. Isto é unha demostración clara. En canto a que todo se mida de maneira económica, é un error. Aquí queremos vivir ben, que é diferente a ter moitos cartos. Quen pode poñer coto a iso e marcar unha regla de xogo? Os cidadáns para as súas decisións, como consumidores, e fundamentalmente as institucións públicas. E para eso se elegimos. As institucións públicas son para regular os intereses en conflito e regular a convivencia. Pero entre ti e eu podemos ter intereses contrapostos. Quen ten que regular iso? Unha sociedade civilizada das institucións públicas que deberían velar polo ben común. Entón, eu creo que na mí non me escandaliza que as empresas privadas actúen con esa lógica. Chame máis atención cando as institucións públicas non actúan coa lógica do interés colectivo. Como me dixo un colega meu da UTAD que traballou en Altri, todo ten un custo. Non se venden escudos e camisetas. É un discurso de necropolíticos a justificar que os efeitos colaterais que nós temos que pagar como cidadáns, as externalidades, que os beneficios son privados, non públicos, que as externalidades, os custos do investimento temos que pagar nós, 250 millóns, e que por encima temos que absorber os efeitos negativos de determinada emisións atmosféricas, etc., ruído, barullo. Un dos maiores males que sufrimos en Galicia é a masiva eucaliptización do país. Isto degrada rapidamente a paisaxe, non só pola perda de terra e de biodiversidade, senón tamén pola virulencia dos incendios forestais que, con toda seguridade, van vir e que poñerán en perigo a gran parte da poboación, máxime cando non se aplica a lei. Abonda cunha viaxe rápida polas nosas estradas para ver algunhas pechadas de eucaliptos, ou, peor aínda, observamos moitas vivendas cos eucaliptos e piñeiros, especies altamente pirófilas, a menos dos 50 metros indicados por lei. Urxe que tomemos decisións para deter esta praga e apostar decididamente por unha ordenación do territorio que poña en valor a nosa agricultura e gandería e que permita que Galicia produza os seus propios alimentos. Es una plaga el eucalipto y han maniobrado para que no sea considerado plaga. Plaga e especie invasora. O que estamos creando son estructuras para fomentar o risco futuro. É dicir, estamos vendo todo en termos cortoplacistas do carto rápido, do emprego tamén relativamente rápido, pero hai que ver o que pasou fai pouco en Portugal, por exemplo, o que está pasando en Grecia, en Chile. Tiven a sorte de vivir 2 anos en Chile e sí que puiden ver o impacto que tiñan a componente hidrolóxica do eucalipto, pero tamén o impacto que tiña co tema dos lumes e dos lumes de exageración. É dicir, estamos poñendo todos os mimbres para crear risco de que? De incendios. Mare
O bosque tradicional galego está composto por árbores caducifolias, como o carballo, o ameneiro, o castiñeiro, que crean fermosísimas paisaxes cheas de cor para deleite dos nosos sentidos. Pero o fundamental é a súa importancia para a fertilidade da terra e a loita contra o cambio climático. Fagamos unha comparación entre as árbores autóctonas e a proposta de eucaliptización defendida pola Xunta de Galicia. Entre as vantaxes do bosque tradicional galego, rico en especies caducifolias, compre destacar as toneladas de follas que estas deixan caer no outono, que son de rápida descomposición e que achegan ao solo gran cantidade de materia orgánica, o que orixina ambientes máis frescos e húmidos e reduce o risco de lumes forestais. Desa rápida descomposición é responsable a gran biodiversidade existente, que crea terra e incrementa a fertilidade do solo. Como a materia orgánica ten unha gran capacidade de reter auga, as necesidades hídricas redúcense e, por se isto non abondase, aporta á terra dióxido de carbono capturado do aire, reducindo os gases de efecto invernadoiro. A materia orgánica descomposta tamén é necesaria para crear o complexo húmico arxiloso, para que non se perdan as partículas coloidais, mantendo unha alta fertilidade e impedindo a desertización. Pola contra, os eucaliptos, que absorben un 40% menos de CO2 que as árbores caducifolias, exercen un efecto negativo no cambio climático, porque, como consecuencia da súa manipulación posterior, liberan a maior parte do CO2 que capturaron previamente do aire. A súa elevadísima exixencia de auga provoca un importante descenso na capa freática, tal como evidencian os numerosos estudos científicos, coa conseguinte afectación de pozos, fontes e acuíferos, dando lugar a solos máis secos e quentes que favorecen o desenvolvemento de lumes forestais. Se a isto lle engadimos que as follas de piñeiros e eucaliptos permanecen no chan sen crear terra, estamos danando seriamente a biodiversidade. Pero estes non son os únicos danos, hai moitos máis. A virulencia dos lumes pode chegar a causar numerosas víctimas, como eses 66 falecidos no noso país veciño, e que motivou que o goberno portugués dictase unha moratoria contra o eucalipto. A rendibilidade desta árbore é alta para as empresas explotadoras, pero moi baixa para as propietarias e propietarios en comparación con outras alternativas posibles. E iso sen contar os danos derivados, como a perda de biodiversidade e o aumento da secura do solo, que sufrirá unha maior erosión hipotecándose así o seu futuro. Nos últimos tempos, xa cansa escoitar falar do aumento de moitas enfermidades, como o cancro. Pero a sociedade mira para outro lado con tal de seguir medrando, sen ter en conta o prezo que xa estamos pagando e a herdanza que deixaremos aos nosos descendentes. Se cadra, a causa máis decisiva deste deterioro ambiental sexa a contaminación atmosférica, que incrementa os gases de efecto invernadoiro quecendo o planeta Terra e contaminando os nosos alimentos coa choiva aceda. E, por outra banda, as partículas respiratorias que inevitablemente entran nos nosos pulmóns, por moito que isto o neguen no proxecto Gama. As concentracións e caudais dos que se van a verter son perfectamente compatibles e o entorno pode asimilalos perfectamente mantendo os niveles de calidade de aire como reflexan os estudios de dispersión que axuntamos. Un dos graves problemas das emisións atmosféricas é que son acumulativas, aínda que no día a día cumpran a normativa vixente. Como calqueira industria, o importante é que as concentracións e os caudais podan ser absorbidos polo entorno e que o impacto sexa compatible como calqueira outra actividade. Pero que entorno? Pois o entorno onde vai a estar toda a contorna, onde vai a estar. Sí, pero esa contorna, pero é unha emisión diaria. Día e noite, así que pode dicir, o nivel é baixo, pero dentro de 10 anos, ou de 15 ou de 20... Como calqueira actividade, o importante... Pero que decir que non é boa. Non é boa o tubo de escape dun coche, tampouco. O importante é que o medio sexa capaz de asimilaro. É o que... a nosa planta conta con tecnoloxía moi avanzada
estamos facendo un investimento económico moi forte para ir incluso por debaixo do que pide a legislación para precisamente que este impacto sexa perfectamente compatible coa actividade agrícola, ganadeira e, por suposto, a actividade humana. Bueno, e as partículas, por exemplo, que caen ali, porque eso de dispersar está moi ben. Para que, é dicir, externalizo, invisibilizo e a xente tranquila. Pero as partículas PM2.5 que caen porque son máis pesadas, esas caen na zona. E hai estudios que avalan claramente que un incremento de cancros. Entonces, a xente que vai a traballar ali, esas 500 personas, se está advertido ese perigo? Non é tal ese perigo. Non hai... Hai centros de estudios. Non sei, non teño acceso a eses estudios. As nosas emisións son perfectamente compatibles con toda a actividade ao longo do ciclo de vida do proxecto. Entón, por que se meteu unha chimenea tan alta? Precisamente para que non haxa esa afectación, para que haxa unha adecuada dispersión dos... Nesa zona, pero a onde van eses gases? A calqueira zona. Chega un momento en que unha vez que se dispersa é absorbido completamente pola atmósfera, con o cual non hai afección. Absorbido non, crean esa capa de efecto invernadoiro e están contribuindo, non é absorbido, están aí. E entonces lo que están facendo es contribuindo a elevar a temperatura da Terra. Que é o problema do gas de efecto invernadoiro, pois estamos intentando acabar con todo tipo de emisións. O produto que nos hemos producido, o análisis de ciclo de vida, demostra que reduce un 93% as emisións de CO2 para fabricar este tipo de produto. Co cual, penso que hai que ver o proxecto ao longo do todo o ciclo de vida. Non hai que verlo nunha contorsión máis amplia. Efectivamente, o efecto da nosa planta e do noso produto ten unha moi importante contribución á reducción dese efecto invernadeiro. Estamos de acordo en que os procesos teñen que verse no seu conxunto, dende que se produce a materia prima que está a degradar o noso medio natural ata a súa suposta comercialización, pasando polos 500 camións diarios que transportarán os eucaliptos ata a factoría, así como o impacto social e cultural, os danos no camiño de Santiago e, por suposto, na saúde das persoas. Escoitemos a opinión dunha recoñecida experta sobre os efectos desa cheminea de 75 metros. Esa nube de contaminación, que depende un pouco das condicións atmosféricas, vai afectar máis nas rexións máis de cerca ou vai distribuir os contaminantes a certos kilómetros ao carón da macrocelulosa. Pero eso non significa que por ter a chimenea vai desaparecer o problema. Eso é algo como intentan dalo a entender, non? Non elimina a contaminación, non simplemente distribúe os contaminantes por áreas máis amplias e dependendo tamén das condicións do vento e os contaminantes máis pesados van estar na zona da Ulloa e sobre todo eso, a exposición dos traballadores da fábrica. É dicir, faime moita gracia cando se están ofertando postos de traballo non se comenta nada que se están informando aos traballadores a que contaminantes van estar expostos, que problemas para a saúde a curto ou a longo prazo van ter e se queren o traballo, pois esas son as condicións. Estar traballando nunha celulosa é o que ten, e sobre todo a incidencia de cancros. Pero como non hai estudos contundentes que establezan esa asociación directa, pois a xente lava esas mans. É o que noto que non é xusto, é dicir, estás invitando aos traballadores a traballar nunha macrocelulosa que van estar expostos a eses contaminantes, pois tens que informalos que potencialmente teñen maior risco de desenrolar esas enfermedades porque hai miles de estudos que o demostraron. E se eres transparente desa maneira, pois daslle a opción a esa persoa elixir ese traballo ou outro. E non me parece xusto non informar as persoas dos riscos laborais. Porque hai coñecemento suficiente para delo. No informe de Altri non hai nin parágrafo, ninguna páxina informando dos riscos para a saúde aos traballadores. As PM2.5, estas non as mencionan, é algo que en teoría o que máis dano á saúde pode facer. Como se mide? Hai que facer estudios epidemiolóxicos do persoal, dos traballadores, das celulosas e da xente da contorna e mirar a incidencia de certas enfermedades. Preguntei por
pois había algún estudo en Pontevedra, non? Da incidencia de certas enfermedades nas últimas décadas, onde está a Éncena en Pontevedra, na Ría, ou mesmo Central das Pontes, había algo e non atopei ningún. Incluso os arquivos médicos da xente, dos habitantes de Pontevedra nas últimas décadas, pois estaban nun almacén ás aforas e ardeu o almacén e desapareceu. Diciran que se queira facer agora non existen. A razón desto de que comentaban que non se podía medir esas partículas finas, ben sabedes, non? Os incendios deste verán que pasaron en Portugal e todo eso. Entonces, cando non se mide as partículas finas, ainda hai apps, este é un app no teléfono, non? Que podes buscar as toas e mídeche exactamente os PM2. En Portugal estaba sempre a 20, estaba a máximo, non? En Galicia estaba durante este verán. Entonces, polas rexións onde está as fábricas de Alte, pódese ver os contaminantes das partículas finas que hai producindo hoxe en día. É dicir, non hai que especular moito, non é que non se poidan, que non nos queiran medir, non significa que non exista, non? Este ano, por exemplo, saiu un informe dunha revista científica, The Lancet, que incluso acabo de publicalo hoxe, nun artigo científico, non, das causas do Alzheimer. Ten un componente xenético dunha porcentaxe baixa, que, bueno, é bastante predominante, se ten unha xenética ou non para desenrolar a enfermedade, pero pois hai moitos outros factores. Un deles é moi claro, é moi definido, era a exposición a contaminantes ambientais, a respirar este tipo de partículas. E iso está definido como un factor de risco. Afecte aos cultivos é que afecte, bueno, a agricultura e incluso, bueno, a auga que poden despois beber os animais entre da caída alimentaria. Pero, por exemplo, a miña especialidade, o que estamos a investigar no meu laboratorio aquí en Houston é como a causa de moitas enfermedades ou o desencadeante é por parte da alimentación e por alteracións da microbiota, das bacterias intestinais que non só teñen a función de procesar a comida, os alimentos na digestión, teñen un potente componente inmune. Entón, consumir este tipo de produtos ou consumir contaminantes, pois altera esa microbiota e hai unha relación moi forte. Hoxe en día é o que se está estudiando a conexión da microbiota con moito tipo de causa de moito tipo de enfermedades cardiovasculares, cancros, neurolóxicas, etc. E como iso se altera principalmente pola dieta. É o mesmo ca macrocelulosa. Non se pode aprobar un proxecto cando non ten ningún apartado, ninguna páxina de impacto na saúde da xente. É que ninguna páxina nos centos de páxinas que teñen os PDFs. Entón, que tipo de compromiso, que tipo de fiabilidade que estás expoñendo cando non ves realmente, non tes a resposta se esa fábrica vai afectar á saúde. Xa non digamos o aspecto ambiental que calquera con poucas vistas o pode ver, non? Indudablemente. Pero en canto á saúde é o que me pareceu moi escandaloso tamén, que non ningún menciona. Sobre o planeta existen localizacións moi peculiares nas que tan só poden vivir determinadas plantas debido á súa temperatura, humidade, condicións edafolóxicas, etc. Cando estas condicións tan só se dan nun determinado lugar e en áreas moi reducidas, estamos a falar de endemismos. Precisamente nunha desas áreas onde están os endemismos máis importantes de Galicia, vai incidir directamente o proxecto Gama. Segundo nos comenta o seu director, por esta autopista que casualmente ten unha saída moi preto da finca onde pretenden instalar a fábrica, chegarán os eucaliptos destinados á factoría. Tamén, dende o Porto da Coruña, chegarán os perigosos produtos químicos que se usarán nos procesos industriais. A realidade é que os máis de 500 camións diarios cargados de eucaliptos chegarán á autopista dende os montes, atravesando estradas secundarias por extensas zonas de Palas, Melide, Arzúa, Agolada e Santiso, entre outras zonas.
ocasionando importantes prexuizos entre os que destacaremos os que incidirán no Camiño de Santiago e en todo o patrimonio e a industria relacionados co mesmo, e que sufrirán un dano irreparable. Este tránsito diario afectará gravemente á conservación destes endemismos que constitúen un patrimonio insustituíble que temo la obriga de protexer. A existencia destes endemismos ven propiciada por unha xeomorfoloxía e climatoloxía únicas, baseadas na presencia de rochas ultrabásicas e terras pouco profundas e con pouca humidade. Dos 121 afloramentos serpentínicos que hai en Galicia, o máis importante é o de Cabo Ortegal e a Serra da Capelada. O segundo está na zona onde Gama pretende instalar a súa factoría, no corazón mesmo de Galicia. Precisamente na propiedade da finca Río Seco atópase a meirande concentración de endemismos. Estes endemismos están recollidos no Catálogo Galego de Especies Ameazadas e no LIC como zona de interese comunitario. A presenza do afloramento rochoso en superficie, é dicir, que non teña grandes profundidades, é o que permite que estas plantas permanezan. Por tanto, se trata non só de cuidar as especies sobre os solos, sino sobre a mesma estrutura do solo en sí misma. Hai que ter muitísimo cuidado, hai que actuar casi como cirurxiáns, porque en canto aprofundamos un pouco, remesemos ou modificamos a estrutura destes solos, as plantas xa non poden prosperar. Aparecerán outras que sí que son capaces de soportar algo a pouca fertilidade e a presencia de metais pesados, pero terán rapidamente crecerán en cobertura e as plantas de interese, as comunidades de interese, os hábitats únicos no planeta que son a nosa responsabilidade, rapidamente desaparecen. Por tanto, canto desde a empresa se está formulando como unha posibilidade de conservación, que, bueno, vamos a alterar estas plantas, pero vamos a coller os individuos delicadamente, os vamos a trasladar a outros territorios, onde haxa sustrato serpentinítico de alguna maneira, pero que xa non será o que ten esta estrutura rochosa tan interesante, porque se houvese, e cada vez hai menos na zona de especial conservación Serra do Careón, porque hai outro tipo de alteracións, pois as plantas estarían ali presentes. Entón, o que se proporá será colocalas en algúns outros lugares que non reúnen estas condicións de estructura realmente necesarias. E o que a nosa experiencia, seguindo unha serie de traslocacións nas que participamos hai algún tempo, a nosa experiencia modelizando e facendo unha predicción de cara a onde irían este tipo de traslocacións é cara ao fracaso máis absoluto. Entón, estamos ante unha situación de unha clara afección á biodiversidade e con medidas propostas, en principio, compensatorias que non terían base científica e que non terían ningún resultado. E estamos falando, por tanto, dun tipo de proxectos que, como sabemos, dependen dunha estructura europea, proxectos que, digamos, se queremos que teñan ese financiamento que se está reclamando en Europea, son proxectos PERTE, que aparte, digamos, que teñen que cumplir os requisitos dos fondos Next Generation, que entre unha serie de aspectos, descarbonización, entre outros, indica claramente que non teñen que ser lesivos para a conservación da biodiversidade. E como vemos, sí que sería claramente contradictorio con este fundamento. Por lo tanto, no podríamos, digamos, no se podrían solicitar este tipo de fondos porque sería incompatible coa conservación da biodiversidade, desde o noso punto de vista. Es fundamental tener en cuenta que necesitan ese medio, necesitan esa estructura para poder vivir. Si de no ser así, obviamente, pues esto no lo conseguirían, o si pues eso ocurriese, la competencia pues de otras plantas pues rápidamente las desplazarían, con lo cual es absolutamente imposible traslocar estas plantas, salvo en zonas que tengan estas características, con lo cual además pues replantarlas sería un problema pues realmente impresionante. En esta zona, ¿no?, las plantas más relevantes protegidas por el Catálogo Galego de Especies Ameazadas. Las más endémicas, obviamente, son tres de ellas: caso de Armeria merinoi, Cantolina melidensis, Leucanthemum galécic, presente también Centaurea galécica, también protegidas por el Catálogo Galego de Especies Ameazadas. No ano 2004 rematamos un proxecto que se desenvolveu durante 3 anos centrado no estudo da flora ameazada do Estado español. Neste proxecto participaron 200 botánicos de todo o Estado e como colofón do proxecto fixose un estudo xeral
de que áreas de todo este ámbito xeográfico eran as máis interesantes, non desde o punto de vista dos valores da flora ameazada. Ben, bueno, pois nese estudo a área das serpentinas de Melide considerouse das máis importantes de todas, en concreto, nese momento era considerada moi importante. Agora, despois desa época, nestes últimos anos, se detectaron varias especies, entre elas Centaurea galaécica, Eris boisieri, Genista ancistrocarpa, etc., que, utilizando os mesmos criterios, permiten considerar a área das serpentinas de Melide como unha das 10 máis importantes do Estado, xa coa categoría de excepcional. Ben, isto evidentemente foi tamén detectado no mesmo sentido pola propia administración na medida que esta área foi considerada como área de ampliación do CEC Serra de Careón, que linda con esta área, non? E realmente, desde o punto de vista dos valores ambientais, esta área é tan boa ou incluso tan importante, ou incluso millor, máis importante que a propia Serra de Careón. Polo tanto, é unha área que desde o punto de vista ambiental ten todas as cualidades, non, para ser unha área protexida, de maneira que a primeira conclusión que debía ter feito a administración era nunca permitir a instalación desta fábrica na área das serpentinas de Melide. Es que estamos pagando a personas y a servicios y bien pagados en una situación desoladora del empleo en España y de los jóvenes para que esto no pase. Hay que tomar el asunto al revés. Si esto pasa es porque hay responsables. Y ellos tienen la obligación de saber perfectamente los efectos en el ámbito de la biología, de la economía, de la sociología, del paisaje y de la cultura, porque leyes sobran. As emisións afectan directamente a saúde das persoas a través da respiración, pero moitos destes contaminantes son arrastrados pola choiva, afectando os nosos campos e alimentos e descendendo polos regatos cara aos ríos e encoros ata chegaren ao mar. Dos reflexiones antes de analizar algunas cuestiones relativas al estudio de impacto y la declaración de impacto ambiental. La primera es que cuando un ecosistema como el río Ulla está debilitado, es difícil prever la magnitud de los impactos. Por lo tanto, debe imperar siempre el principio de la precaución, que evidentemente no se considera para esta actuación. Y la segunda es que un río, y este es un principio básico de la hidrobiología, es un continuo fluvial. No se puede esperar que una actuación realizada en un tramo determinado no tenga repercusión, no diré en toda la cuenca, pero sí por lo menos aguas abajo del impacto. Somos muchos los investigadores y profesores de las universidades gallegas, así como otros profesionales de distintos centros, el CSIC, la Misión Biológica de Galicia, y un largo etcétera de instituciones, los que nos hemos pronunciado abiertamente en contra del proyecto Altri, por considerar que es un proyecto que ambientalmente no es en modo alguno sostenible. Lejos de reconocer ni siquiera, y estamos hablando del ecosistema del Ulla, un impacto más o menos grave, tanto en el río como en el embalse, se permiten frases como la siguiente que voy a leer textualmente, página 26 de la Declaración de Impacto Ambiental. Dice: estas medidas, baseadas na reducción significativa dos parámetros de vertedura de nutrientes e na regeneración do bosque de ribeira na zona da conca alta do río Ulla e a zona do rego de abellas na conca do río Arnego, están pensadas para reducir o aporte de nitróxeno e fósforo do encoro, de tal maneira que a situación futura, contando coa vertedura, a cantidade de nutrientes que chegan ao encoro sexa menor que no estado actual. Es decir, estamos hablando de un impacto positivo. Una vez que se ejecute esta obra,
la situación del río Ulla y del embalse va a ser mejor que antes. Bueno, realmente es comprensible que los promotores y las autoridades que lo sustentan y lo alientan den pábulo a esta barbaridad. Lo que no es comprensible es que profesionales con un mínimo de conocimiento e independencia puedan estampar su firma en este documento. Efectivamente, este documento, como hoy se dijo por parte de autoridades responsables, no es una hoja en blanco, es una hoja absolutamente llena de mentiras. Y ahora otro factor, un factor clave en cualquier ecosistema acuático, la temperatura. Este es un factor al que prácticamente no se le presta ninguna atención ni en el estudio de impacto ambiental ni en la declaración de impacto ambiental. Se reconoce que la actividad de la planta va a provocar con sus vertidos una elevación de la temperatura del agua o un cambio en la temperatura del agua que a lo sumo se estima que puede alcanzar los 3 grados. Dicho así, y para un profano parece que 3 grados pues no son gran cosa. De hecho, en condiciones naturales en un río, dependiendo de la época del año y del sector, se producen fluctuaciones térmicas, pero no fluctuaciones térmicas diarias y de esta magnitud. La temperatura, los cambios de temperatura producen, y esto está documentado científicamente desde hace 150 años, en estudios científicos, producen alteraciones de las tasas metabólicas de los organismos, interfieren con los delicados mecanismos respiratorios de muchos de ellos, alteran sus ciclos reproductivos, incluso modifican drásticamente sus ciclos vitales. En definitiva, simplemente con los cambios de temperatura y sin la existencia de otros impactos se puede predecir, sin temor a equivocarse, que la fauna de ese sector del río va a quedar literalmente arrasada. Otro aspecto clave que sin duda resulta alterado, y así lo reconoce el propio estudio de impacto, es el caudal. El caudal de un río no solo es importante la cantidad de agua que circula, sino también lo que llamamos el régimen de circulación de caudales, cómo circula y cómo se reparten esos caudales a lo largo del año. Este proceso de continua extracción y emisión de cantidades ingentes de millones de litros de agua, lo que va a ocasionar son variaciones bruscas de caudal. Aunque se prevean algunas medidas de disipación, lo cierto es que los organismos que viven en el río van a tener que soportar una especie de pequeños tsunamis diarios. Esto produce un estrés en las comunidades que es incompatible con un mínimo mantenimiento de la diversidad biológica. Además, hay que considerar que hay caudales críticos. Esos caudales críticos son en la época de estiaje. Aunque según el estudio se va a garantizar siempre un caudal mínimo, lo cierto es que la mezcla de un caudal reducido con las emisiones continuantes va a producir una situación complicadísima para todos los organismos que viven en el río. Los cambios de caudal, por otra parte, van a producir cambios en la velocidad de la corriente. Los cambios en la velocidad de la corriente intervienen en la cantidad de oxígeno disuelto. La cantidad de oxígeno disuelto interviene en los procesos de degradación químicos y procesos biológicos. En definitiva, es previsible que estos, no solo los vertidos, sino los cambios de caudal, tengan a su vez un efecto desastroso en las comunidades de vertebrados y en las comunidades de invertebrados que sostienen toda la estructura trófica de lo que es el río. Estamos ante un tipo de uso consultivo, es decir, con consumo de auga. Falamos de consumo de auga cando se colle agua nun punto, devólvese nun punto diferente. Cando hai unha perda da cantidade que se detrae, neste caso tamén hai unha perda, e cando as condicións químicas da devolución, da vertedura, pois son diferentes. Por lo tanto, estamos falando dun uso consultivo de auga, evidentemente, pois ten unhas explicacións. Aquí o que temos que ver, creo, é ver a capacidade de acollida que ten un territorio, ou neste caso unha cunca hidrográfica, que é unha unidade natural por onde transcurre pois, o río e drena todas esas terras. O río Ulla é un sistema totalmente multiimpactado, que a última consecuencia vémola, pois, por exemplo, que está pasando na Ría da Arousa. Ten sentido un sistema que está multiimpactado, con moitísimas presións, meterlle outra máis? Evidentemente, creo que
que é un contrasentido, primeiro porque estamos facendo disfuncional un sistema natural do que nós necesitamos e do que nós vivimos. Por tanto, en termos económicos, non é a medida máis inteligente seguir sometendo o río Ulla a máis presións, cando xa ten moitas. Xustificar ese consumo de agua dentro dos parámetros que marca a Unión Europea non é fácil. Por tanto, hai que recurrir a empregar outro tipo de datos. Que se está facendo aquí? Básicamente, empregar datos medios. Os datos medios o que fan é suavizar os valores extremos. Os valores extremos por arriba non son un problema en sí, porque son momentos nos que o río leva moitísima auga, pero sí que é un problema nos momentos en que hai menos auga. É dicir, se aplicamos, por exemplo, un factor de dilución que se aplica nese tipo de industrias, no punto de vertedura, e o caudal que leva o río onde vai a recibir esa vertedura da industria, case un 50% dos días, en torno ao 46-47% dos días, non cumple as condicións de caudal mínimo. Eso se consideramos 47 anos de caudal que ten o río Ulla medidos aguas arriba no encordo de Porto de Mouros. Se nos trasladamos a anos críticos, pero que son os anos que temos que traballar, non podemos traballar con valores medios, temos que traballar con anos que realmente son críticos da serie. Que anos? Pois os máis secos, porque isto vais a reproducir, e vais a reproducir, ademais, en episodios moito máis intensos. Se trasladamos a situación a anos críticos, como pode ser 2016-17, o ano hidrolóxico 2016-17, o que temos é que un 65% dos días non cumplen o caudal mínimo para actuar de amortiguador térmico e de factor de dilución de todas as sustancias pois que vai verter, neste caso, a industria. Non, no aspecto da auga non é garantista, non hai forma de xustificalo. Nada máis hai formas se se empregan os datos que o que fan pois, é axustarse para que se cumpla a normativa. Esa normativa, en valores químicos, está no límite, empregando datos que non son os correctos. Por tanto, nunca se pode decir que é un proxecto garantista. Tampouco se pode decir que é un proxecto que non consume agua, que non é consuntivo. Sí que é consuntivo, é dicir, consume agua. Iso tamén figura na página web, eso non é certo. Un proxecto non consuntivo sería o que ten actualmente pois, a concesión do Encoro. Ese non consume agua. Por lo tanto, son dos cosas diferentes. Falar de auga, pois, en tal caso, é probabilístico a ver que acontece. Pero nunca se pode decir que é garantista porque non o é. No tema da auga non é. En ese tipo de proxectos tan grandes non se pode decir, bueno, pois sí, cumplen os parámetros. Obviamente, o promotor vai decir que cumplen os parámetros. Os especialistas o que teñen que facer é sometelos a tensión, ese tipo de proxectos. Pero non simplemente en aras de chegar a conclusións coherentes, de chegar a conclusións que melloren o proxecto, se hai algún tipo de eiva, pois poder solucionala. É un aspecto interesante. De todos os parámetros ambientais que teñen que cumplir, calquer tipo de actividade, se non se cumple un deles, túmbase o proxecto, é dicir, teñen que cumplir o 100% dos parámetros. E aquí moitos están collidos por pinzas xusto no límite. Se aplicamos os datos a nivel diario e datos que xa hai, e vemos un pouco as tendencias que veñen, datos oficiais, é unha obviedade que non saen. Iso é algo que pode calcular pois, calquera persoa, porque son datos públicos, datos que están aí. Por lo tanto, un pouco feita a lei, feita a trampa. O que se está tratando de facer aquí é de esquivar o trámite ambiental. E isto, como sociedade, creo que é un problema, porque volvemos a unha especie de dicotomía entre que é a natureza e que é o desenvolvemento económico, como se fosen cosas encontradas, e non debería ser así. A auga limpa é a vida das persoas, dos animais, dos campos. Resulta imprescindible para o desenvolvemento dunha agricultura e gandería ecolóxicas, sostibles, repartidoras de riqueza. A zona da Ulloa presenta a maior concentración de explotacións ecolóxicas de Galicia, onde as súas xentes viven e queren seguir vivindo. Ben. Toda a conca do Ulla está chea de produtos de altísima calidade, tanto no sector gandeiro, cunha produción láctea e cárnica de primeira calidade, como no industrial, con empresas de transformación que constitúen un referente como é o caso dos queixos da Arzúa, que son a segunda denominación de orixe máis importante de todo o Estado. Para o proxecto da macrocelulosa de Altri supón unha ameaza real ao noso territorio. A Arzúa é sinónimo de queixo, de leite de calidade, de natureza, de turismo sostible
e desenvolvemento equilibrado. Non queremos hipotecar este futuro con proxectos que poñen en risco o noso medio e a nosa economía local. Queremos traballo, sí, pero traballo que respete o noso territorio, a nosa forma de vida, a nosa saúde e a nosa riqueza natural. Queremos progreso, sí, mas non a costa de hipotecar o futuro da nosa terra nin do noso produto máis pesado, o noso queixo de Arturo. Por aquelas que loitaron e que non tiveron medo, polas que non se arredaron, rexeitamos os segredos. Xa o dicía Castelao, xa o dicía que el... Abonda cunha mirada á contorna destas poboacións polas que atravesa o camiño de Santiago para decatármonos das súas condicións óptimas para o desenvolvemento do sector agrogandeiro, básico para a vida. Non é casual que, ao longo dos séculos, esta zona se convertese nun referente do sector. As xentes da Ulloa son conscientes desta idoneidade, que os faculta para coidar e incrementar a súa produción, para que as galegas e galegos poidamos levar á casa produtos da máxima calidade, o que redunda nunha mellor saúde. Nós seguimos tendo, digo nós, a cidadanía galega, seguimos tendo no imaginario colectivo a idea de Galicia un país agrario, que somos unha potencia. O que nos indican os datos económicos, desde que hai datos estadísticos ao respecto, é que Galicia importa máis alimentos do que exporta. Pero somos deficitarios na maior parte, na práctica totalidade das producións vegetais, tanto para alimentación humana como animal, e realmente só vendemos máis do que nos compramos en produtos gandeiros pouco elaborados. É un modelo de agricultura, de gandería, un modelo de traballo que precisamente incide sobre eses elementos de preservar a biodiversidade, de garantir unha produción de alimentos de máxima calidade e seguridade, preservando precisamente as características do medio, do solo, coidando o noso solo, o noso territorio e facendo un uso sostible dos recursos como a auga, precisamente para garantir a productividade futura da nosa terra. Lóxicamente, un modelo de produción deste tipo choca frontalmente cun modelo industrial altamente contaminante que poría en risco precisamente moitos dos valores que a agricultura e a gandería ecolóxica promoven. Nos implantamos un proxecto que vai demandar moito máis madeira de eucalipto, vai fomentar moito máis as plantacións de eucalipto nunhas comarcas, das principais comarcas gandeiras de Galicia. É evidente que vai ser moito máis difícil, se non imposible, que teñamos unha produción agrogandeira maior, máis sustentable e máis baseada nos recursos propios. Sí, totalmente. Ademais, precisamente o plantexamento dun modelo industrial ao territorio como é o modelo de Altri-Grinalia lévanos a un debate que aberto dende hai moito tempo, pero que non se aborda realmente, non? Que é o modelo de xestión territorial e concretamente o modelo de xestión forestal que temos en Galicia. Por unha banda temos os recursos hídricos, pola outra temos o que sería a contaminación do aire e a terceira pola sería a posible, ou máis que posible, eucaliptización da nosa contorna, da nosa Ulloa, o cal evidentemente vai competir a nivel de acaparamento de terras ou de uso de terras co que sería o noso sector, a gandería e a Galiza labrega ou a Ulloa labrega. O sector leiteiro dá orixe a pequenas empresas de derivados lácteos que fan as delicias tanto das xentes do país como do inmenso número de persoas que cada ano peregrinan camiño de Compostela. Estas pequenas empresas de produción ecolóxica crean numerosos postos de traballo locais e apuntan grandes posibilidades de cara ao futuro. Ao seu redor xorden outras variadas empresas que crean e distribúen riqueza, como a cooperativa Milulloa, por poñer un exemplo, na que un grupo de mulleres emprendedoras elaboran, entre outros, produtos con plantas aromáticas de colleita propia.
O río Ulla non ten desperdicio, e ata a súa desembocadura na ría da Arousa atopamos a mellor produción de peixes e mariscos, hoxe en serio perigo pola contaminación procedente do río debida á péxima xestión das súas augas, xa multiimpactadas, e á falta de medidas correctoras por parte da Administración. Pero isto non é exclusivo desta ría, senón que é a tónica xeral das rías galegas, especialmente as rías baixas, como a da Arousa, ou a de Noia, tamén ameazada polos verquidos da mina de San Fins. Sen esquecer a desfeita que a pasteira Ence está a provocar na ría de Pontevedra, mesmo creando problemas de saúde na poboación. E isto a que nos leva? Pois a desaparición duns produtos de altísima calidade e, como consecuencia, a destrución dos miles de postos de traballo que dende hai séculos permitiron vivir prósperamente a xentes destes lugares. Urxen as solucións. Escoitemos a presidenta das marisqueiras a pé de carril. A situación é mala e a anos vista penso que vai ser peor, porque aparte do problema que temos coa produción, temos o problema de que a xente está a marchar do mar, está buscándose un traballo na terra, un traballo que lle dé unha seguridade ao final de mes, que sepan o que van a cobrar. Aquí non se sabe nunca, non sabemos o que vamos a cobrar. E despois temos un problema tamén moi gordo que non vamos ter relevo xeneracional, por tanto, as praias van a quedar vacías. Se a eso ya añadimos o problema que nos queren engadir á ría, como é a macrocelulosa que queren abrir en Palas de Rei, que vai desembocar todo na ría, porque vai vendo o río Ulla e nós estamos aquí na desembocadura, pois vai a ser un problema que nos vai acabar de rematar. E bueno, pois a situación, a verdade, non se ven visas de mellorar, porque as administracións non están facendo tampouco o seu traballo, que sería manter unha forma de vida como é o marisqueo tradicional en Galicia, que me parece fundamental e que ademais dá 19.000 postos de traballo directos só na ría da Arousa. Mencionamos o Camiño de Santiago como unha experiencia única no mundo, xeradora de riqueza e que dende hai séculos atrae xente a Compostela. Nos últimos anos foron aparecendo numerosos servicios para estes camiñantes, dando lugar a unha extensa rede de apoio. Algúnas zonas como Palas de Rei, Melide ou Arzúa son clave neste desenvolvemento, ofrecendo o mellor apoio a estes visitantes, ao tempo que coidan a contorna e a paisaxe. Podería a macrocelulosa prexudicar este próspero emprendemento? Ninguén mellor para responder a esta preocupación que o presidente da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, AGACS. Para falar con el, remontámolo Ulla ata Herbón. O seu fermoso convento franciscano é unha das sedes máis emblemáticas desta asociación. Que opinan en AGACS sobre o proxecto Gama? Bueno, nós estamos en contra do proxecto de Altri, de feito fixemos alegacións ante Augas de Galicia e tamén ante a Consellería, porque consideramos que afecta gravemente non só o Camiño de Santiago, sino, por suposto, a toda a área de Pala, afecta a dúas etapas de forma clave en o Camiño. Bueno, o proxecto que hai é puñeron os árbores que protexerían en parte a visión de a 2 kilómetros que vai afectar, pero nós pensamos que ese non é a causa principal da oposición, que creo que é un grave daño ecolóxico, non só de medioambiental, que vai afectar gravemente, e tamén da auga, van a contaminar a auga claramente do río Ulla, e vai salir a unha temperatura de 27 grados que pensa que non vai afectar. Pensamos que sí vai afectar de forma grave a fauna e a flora fluvial e, por suposto, tamén a ría da Arousa, porque o río vai desembocar a ría da Arousa e todos esos danos van provocar un grave prexuicio para Galicia. O camiño afectalle non só a todo o camiño francés, porque, efectivamente,
que van facer os peregrinos, sobre todo de fora de Galicia? Pois que van a elixir outras alternativas, non van a facer o camiño francés, van a elixir outros camiños oficiais onde non haxa ese peligro. E, ademais, vai afectar gravemente a economía da zona. Non nos engañemos de que hai moitas en torno ao camiño xeopolóxico que constituye a principal industria de moitos povos de Galicia, non só de Palas e de Melide. Entón, pero bueno, para min o perjuicio máis grave está os ciudadanos, a xente que vive por ali e toda a industria. Que vai pasar con toda a industria do queixo, todo o sector agrícola, gandeiro, que vai pasar cos cultivos? Hai un ecocidio claro, hai un patrimonicidio, especialmente dos Camiños de Santiago, pero tamén de outros patrimonios materiais e inmateriais que non foron estudados. É un sí aos Camiños de Santiago. É curioso como o turismo, eu que traballo bastante sobre turismo comunitario, unha das cousas que me chama moita atención é como o turismo, a diferencia de outros lugares onde os excesos do turismo xeneran sombras de percepción de risco moi negativas e ten efeitos moi negativos, o turismo aquí é utilizado polas plataformas como unha ferramenta de construción da comunidade, unha ferramenta de plantexar unha alternativa a isto, unha ferramenta que é unha alternativa. O turismo cultural, religioso dos Camiños de Santiago, que son un motor do produto interior de Galicia, vai se vir afectado. E entón, como se incorpora nos discursos o turismo como unha arma de defensa da comunidade, o turismo como un modo de vivir. É dicir, non somos só agricultores, non só somos fillos e netos de agricultores, estamos nos convertindo como pasar do tempo en turistores, no que eu chamo turistores. E iso tamén ten un orgullo nos locais. Fixadvos, o Concello de Palas de Rei neste momento é un dos concellos dos municipios do Estado español que ten máis camas por habitante. Non podes creer. Sí. Hai, no Concello de Palas, se vos falo de Monterroso, de Arzúa, de Melide e tal, que ainda vim mesmo do Camiño de Santiago, hai máis de 30 albergues neste momento, con redistribución de riqueza familiar, non son albergues feitos por capitais multinacionais e extranacionais que van a extractivismo, non. Tamén hai algúns casos de fora, pero non, é redistribución da riqueza. Actitudes que durante moitos anos miramos, ás veces como románticas, outras como alarmistas, agora están a callar na maioría da poboación, que foi tomando conciencia da nosa responsabilidade fronte aos graves problemas medioambientais que estamos a sufrir e que está disposta a asumir a responsabilidade ante o futuro que lle vai legar aos seus descendentes. Día a día, a xente vaise tornando máis e máis exixente fronte ás graves ameazas que asexan o futuro do planeta Terra, que na maioría dos casos veñen propiciadas por un modelo de economía extractivista insaciable e depredadora dos nosos recursos, moitas veces en beneficio de intereses alleos. A preocupación polos problemas medioambientais tamén se manifestou na pasada edición dos Xenerais do Ulla, que todos os anos recollen de maneira festiva nas súas divertidas regueifas as problemáticas da actualidade que preocupan a veciñas e veciños. É un ecoloxismo popular que adquire coñecemento local e coñecemento científico e coñecementos globais que incorpora na súa propia autorreflexión sobre un proxecto que vai afectar as súas vidas, que vai afectar a vida dos seus fillos, a vida dos seus netos e a vida de todos. Científicos de todo o mundo, das mellores universidades do mundo, están en contra do proxecto e maniféstanse públicamente. É dicir, hai unhas alianzas que conseguiron as plataformas de conexión local-global que me parece bastante importante frente ao abuso extractivista do antropoceno. É un novo ecoloxismo popular que dialoga moito con a ciencia e dialoga moito con o ensino e a educación ambiental. É dicir, non é un ecoloxismo só emocional, sentimental, de defensa da miña terra, das miñas árbores, do meu quintal. Non, é un ecoloxismo, no meu entender, diferente. Un ecoloxismo do século XXI. Un ecoloxismo moito máis moi contemporáneo. Pero, sin dúbida, o que nos move son sobre todo as dimensións do proxecto, e as súas implicacións futuras, sobre todo, porque é un proxecto que non é só na Ulloa,
vai a implicar a todo o país. Neste país temos moita experiencia no que son estas fábricas de celulosa. Hai unha soa fábrica de celulosa, bueno, realmente hai máis, non? Porque en Cenabia é como se fora unha fábrica galega, porque alimentase sobre todo o eucalipto da Mariña, pero sabemos as implicacións que ten no país, no seu conxunto, unha fábrica deste tipo, non? Vimos como Galicia cambiou absolutamente nas últimas 6-7 décadas por esa eucaliptización masiva e sen control, orientada sobre todo á industria esta, a industria da pulpa de celulosa, non? A industria papeleira, tamén hai unha parte do eucalipto que se utiliza para tableiro, postes, pero eso é mínimo. Entón, o que nos tememos é que este proxecto, que é xigantesco e que multiplica por bastantes veces as dimensións de ENCE, supoña un novo ciclo de eucaliptización no país, non temos dúbida que o suporá si vai adiante, pero que ademais é un atentado exagerado contra a biodiversidade, vale? Está non só a carón dun espacio protegido, sino que físicamente vai estar nun lugar identificado pola propia Xunta de Galicia para ser protegido xa nos proxectos de 2008 e de 2012. É absolutamente insólito que un lugar que foi identificado polos seus grandes valores xeoedáficos, que son únicos no mundo, vaya a ser dilapidado por unha fábrica polo capricho non só dunha empresa, sino tamén dunha administración pública, e que ademais ten unhas implicacións moi elevadas na socioeconomía do lugar, non? Un lugar, a Ulloa, que ten, por exemplo, moito máis emprego no sector primario que a media de Galicia, que hai moitos proxectos innovadores, que se está tendendo cara a agroecoloxía, cara a proxectos que teñen moita ligazón co territorio, moita ligazón coa natureza, non? E todo isto podese vir abaixo coa instalación, con convertir unha zona rural e que ten moito futuro e onde a xente vive moi ben e vive moi contenta nunha industria que, ademais, Galicia nin quere nin necesita. Porque estamos nun entorno donde a normativa ambiental é tremendamente garantista e se cumple, o proxecto autoriza, e senón non hai posibilidade, é así. Ao longo de toda a existencia de ENCE se foron modificando leis para que ENCE se axustara á lei.